A Garda Civil localiza pagos en efectivo do PSOE o exministro José Luis Ábalos e a Koldo García. Un informe da UCO recolle as fotos deses sobres cheos de cartos co logotipo do partido. A Garda Civil detectou máis de 95.000 euros de gastos sen xustificar nas contas de Ábalos. Un home perdeu a vida esta tarde tras precipitarse do tellado da súa casa de Rodeiro. Foi un particular o que alertou do suceso. Male os esforzos dos servizos de emerxenza, nada se puido facer por salvarlle a vida. Cada tanto escoitamos iso de que o cine está en crise. Imaxinen cantas crises e cantas películas pasou o máis antigo de Galiza. Empezou en 1943, está en Marín e hoxe coñecerán a súa historia neste telexornal. Boas noites. A Garda Civil asegura que o exministro José Luis Ábalos gastou máis de 95.000 euros en efectivo sen declarar. Así consta nun informe da UCO sobre a situación patrimonial do exsecretario de Organización do PSOE. Os investigadores tamén recollen conversas entre o seu exasesor Koldo García e a súa muller sobre supostos pagos en efectivo en sobres co logotipo do PSOE. No informe de case 300 páxinas, a UCO relata que polas mans de Ábalos pasaron 95.000 euros que nunca declarou a Facenda e que dedicou a gastos persoais e pagos a parentes e amigas. A maior parte destes ingresos en metálico coinciden coa súa etapa como ministro de Transportes. A UCO sostén que os ingresos non coinciden coas informacións facilitadas polo partido. Poño un exemplo, segundo o PSOE, en xuño de 2019 entregaron a Ábalos algo máis de 300 euros en efectivo, pero segundo a cifra manuscrita nese sobre, contiña 500 euros máis. O informe refírese ao exasesor de Ábalos, Koldo García, e a súa exmuller como os custodios e xestores dos gastos do exministro. Din que unha proba do intento de disimular os ingresos é a linguaxe empregada nas súas conversas. Chistorras, soles ou leitugas sería a súa maneira de referirse aos billetes de 500, 200 e 100 euros. Cando Ábalos lle pedía cartos a Koldo, din os axentes, sempre se refería a eles como folios. O informe tamén reflicte unha conversa en que a muller de Koldo lle confirma ao exasesor que vai ir á sede socialista de Ferraz recoller un sobre. Koldo pídelle que llo leve a Ábalos. O Goberno non opina. Total transparencia, que se llegue a las últimas consecuencias y dejar actuar a la justicia. O PP volve pedir eleccións e o seu líder augura que Sánchez acabará mal. Desde as súas redes sociais, Ábalos asegura que todos os seus ingresos están xustificados e acusa a UCO de precipitarse nas súas conclusións. Xa hai data para o xuízo fiscal xeral do Estado. Será dentro dun mes, o 3 de novembro. Álvaro García Ortiz está acusado de revelar datos confidenciais da parella de Isabel Díaz Ayuso. Será un feito insólito un xuízo contra o fiscal xeral do Estado, Álvaro García Ortiz, xulgado por un delito de revelación de segredos. Unha causa que comezou en marzo de 2024, cando se publicou unha información sobre a investigación á parella de Isabel Díaz Ayuso. Si yo dimitiera, estaría haciendo una concesión a los delincuentes, una concesión a otras personas. Unha e outra vez García Ortiz defendeu a súa inocencia e xustificou a súa actuación para defender o prestixio da Fiscalía Xeral do Estado. En todo este tempo recibiu o apoio do Goberno, dende o ministro de Xustiza, total confianza en el fiscal general del Estado, ata o propio presidente do Goberno. Nosotros respaldamos la acción del fiscal general del Estado, creemos en su inocencia y por tanto cuenta con el aval y el apoyo del Gobierno de España. O Partido Popular pediu a dimisión de García Ortiz dende o primeiro momento. ¿Cómo se puede tener un fiscal general del Estado persiguiendo delitos si el primero que está ante un supuesto delictivo es el propio fiscal general del Estado? O xuízo contra o fiscal xeral será no Supremo entre o 3 e o 13 de novembro. Segunda xornada do Foro La Toja, moi centrada na competitividade e nas perspectivas de crecemento da economía española. O ministro Carlos Cuerpo chamou a facerlle fronte á onda de pesimismo que di invade Europa. Susana Álvarez. Que tal? Moi boas tardes. Na tarde desta segunda xornada, Carlos Cuerpo quixo mandar unha mensaxe de optimismo e confianza sobre a economía española. O ministro insistiu que contra o discurso do medo hai que analizar os datos que apuntan a España como líder en crecemento. Entre as accións concretas que quedan por desenvolver, destacou o acceso a unha vivenda asequible, mellorar as condicións laborais e a produtividade nas empresas, todo dende a defensa dunha Europa aberta. No estamos hablando de un optimismo mágico, estamos hablando de un optimismo realista. É a mensaxe do ministro de Economía sobre a situación de España.
Afirma Carlos Cuerpo que as previsións de crecemento son boas, pero admite que hai retos ineludibles. El gran reto que tenemos por delante va a ser en los próximos años el garantizar el acceso en condiciones asequibles a la vivienda. O ministro de Economía reivindicou a migración como un dos potenciais de España. Aprovechando, intentando maximizar el impacto positivo de ese factor de crecimiento y de sostenibilidad que tenemos en España, que es la migración, reforzando la integración de los migrantes. Sobre Europa, di que é o seu momento, o de afianzar o seu lugar na nova orde mundial marcada polos Estados Unidos e pola China. A Europa se le dice o se nos suele decir que somos herbívoros en un mundo de carnívoros, ¿no? Pero ahí la solución tenemos que ser omnívoros, o sea, tenemos unos valores que hay que mantener, pero no hay que ser naif en este nuevo entorno. Para iso, opina, a Unión Europea debe reducir a dependencia en materia enerxética e de defensa e abrir novas redes comerciais co ollo posto no Mercosur. Mercosur e Mercosur. Pedro Sánchez comunica a decisión do Goberno de reformar a Constitución para incluir o dereito ao aborto. Fixo a través deste chío no que o presidente do Goberno afirma que non vai dar ningún paso atrás en dereitos sociais. Ao longo da mañá, varios ministros foron confirmando a decisión. En sumar, reivindícana como proposta súa. Donald Trump dalle un ultimato a Hamas para que acepte o seu plan de paz para Gaza antes das 12 da noite deste domingo. Se non o fai, di literalmente o presidente dos Estados Unidos, desatarase un inferno nunca visto contra eles. Trump asegura que a maioría dos soldados que Hamas ten en Gaza están rodeados e atrapados militarmente e que abonda con que el diga imos para extinguilos. En Luxemburgo remuda a fronte da coroa. Guillerme é o novo gran duque e substitúe o seu pai Enrique. Foi un acto solemne con dous escenarios, o Palacio Gran Ducal e o Parlamento. O novo soberano inicia unha nova etapa nun dos países máis prósperos e con maior benestar de Europa. As celebracións, que se prolongarán varios días, convértense nun acto de afirmación nacional deste pequeno país. A coroación asistiron os reis dos belgas e dos Países Baixos. Os reis de España enviaron unha felicitación aos novos grandes duques. E unha muller é a nova arcebispa de Canterbury. Trátase de Sara Mullally, que pasa a converterse na líder espiritual de 83 millóns de anglicanos en todo o mundo. No Bispado de Londres, que dirixe desde 2018, labrou unha boa reputación como líder profesional e modernizadora. De volta en Galicia, ENCE proxecta instalar unha planta de biometano no concello ourensán de Xunqueira de Ambía. A futura planta dedicarase ao tratamento de residuos agrícolas, gandeiros e agroalimentarios para obter biogás. Alejandro. Sí, suporá un investimento de 25 millóns de euros e a creación de 80 postos de traballo directos. O seu obxectivo será transformar eses residuos non perigosos en biometano que será inxectado directamente na rede de gas actual. Tamén será concebida como unha planta de tratamento dos residuos agrícolas e gandeiros desta zona nunhas instalacións deseñadas para evitar os cheiros. O obxectivo é que cada ano 140.000 toneladas destes residuos sexan transformados en 25.000 toneladas de biofertilizante sólido adaptado ás normativas europeas. Grazas, Alejandro. Asturias, Galicia e Castela e León van facer fronte común para exixirlle ao Goberno Central a supresión de peaxes. Reclaman que se elimine a peaxe da AP9, que vertebra Galicia de norte a sur, e tamén a AP66, que une Asturias e León. A partir de agora, as comunicacións co Ministerio de Transportes van ser coordinadas entre as tres comunidades. Avanzouno o conselleiro de Mobilidade do Principado de Asturias. Hay un desacuerdo político, claro, en este asunto con el Gobierno de España, no lo ocultamos. Crear una coordinación con las comunidades de Asturias, Galicia y Castilla-León, administrativa, evaluar cuáles son las posibilidades de actuación administrativa que tenemos, que las hay, y jurídicas. Sen avances, tras a reunión do Comité Aeroportuario, a xuntanza entre AENA, Xunta e os tres concellos con aeroporto rematouse en medidas concretas para frear a perda de pasaxeiros. Patricia. Non houbo avances nin acordos significativos, aínda que todos coinciden nun diagnóstico xa coñecido, a necesidade de frear a perda de pasaxeiros dos aeroportos galegos, de responder á competencia que supón o aeroporto Sá Carneiro do Porto e de tamén de poñer en marcha unha estrategia común e coordinada. Pero tras hora e media de reunión, a única medida concreta foi a posta en marcha dunha mesa de traballo que aínda non ten data para a súa primeira reunión. Os representantes dos tres concellos con aeroporto falan
de decepción e apelan á implicación da Administración autonómica, mentres que a Xunta apela á implicación de AENA. Hoxe entregáronse as medallas Emilia Pardo Bazán. Esta distinción da Xunta recoñece o traballo desenvolvido en favor da igualdade entre homes e mulleres. Nesta edición foron premiadas a exconselleira Manuela López Besteiro, a deportista Teresa Portela e a unidade da Policía Nacional adscrita a Galicia. A conselleira de Política Social, Fabiola García, apostou por impulsar unha revolución pacífica e coral e un feminismo de palabras e feitos. Un home duns 60 anos perdeu a vida ao precipitarse dun tellado na localidade de Rodeiro. A traxedia ocorreu na aldea de Farán, en Arnego, onde o home estaba realizando labores de retellado nun alpendre contiguo á súa casa. Un particular deu o aviso 112 Galicia pasadas as 4 desta tarde informando que un home caera do tellado e que parecía estar morto. Os servizos de emerxencia nada puideron facer para salvar o home. E unha muller de 83 anos foi presuntamente asasinada en Marbella polo seu marido de 84, quen foi detido por axentes da Policía Nacional tras recibir unha alerta dunha persoa do seu círculo. O corpo da muller foi atopado no chalé onde residían e, segundo os primeiros datos da investigación, presentaba lesións causadas por arma branca. A Unidade contra a Violencia de Xénero da Subdelegación do Goberno en Málaga está a recoller información para determinar se se trata dun novo crime machista. Sería o 29º deste 2025 que está en curso. Susto esta tarde no barrio do Sarela de Abaixo, en Santiago. Un veciño atopou unha granada de man mentres sachaban a súa leira. De inmediato decidiron chamar a policía e ata a vivenda desprazouse unha patrulla da Policía Nacional que ao ver o artefacto decidiron chamar o especialista en explosivos. Unha vez no lugar, os TEDx mandaron afastarse os donos da casa mentres examinaban o explosivo. Todo quedou nun susto, xa que os artificeiros comprobaron que, malia o realismo da granada, tanto polo material como polo peso, en realidade era un chisqueiro, un acendedor en forma de granada. Un susto grandísimo, estaba el sachando e nesto que encontrou unha granada de man que supuñemos nós que era unha granada. Revolucionamos o código porque veo a policía, viñeron os CEDAS e ao final era unha falsa alarma, non era unha granada. E que era? Era unha especie de mechero de ferro que pesaba moitísimo, pero era igualiño que unha granada. A creatina é o suplemento de moda entre a mocidade que a toma para mellorar o rendemento nos exercicios de forza. Farmacéuticos, especialistas en nutrición e mesmo preparadores físicos din que tomala nas doses adecuadas pode ter beneficios, pero que hai risco tamén de sufrir efectos adversos. Consómese cada vez máis porque mellora o rendemento, favorece a recuperación muscular e reduce a fatiga, pero non se debe tomar nunca superando a dose recomendada e nunca sen beber polo menos 2 litros de auga. O Colexio de Farmacéuticos da Coruña advirte unha vez máis sobre os riscos da sobresuplementación. Encontramos pastilleros que son casi como os dos avós en xente xove, porque empezar a tomar que ese magnesio, creatina, non sei, un montón de cosas que ás veces as tes que ordenar. A creatina hai xa en supermercados e ata en tendas de deporte, pero os preparadores físicos explican que hai que procurar unha que sexa pura, de calidade. Este produto, este suplemento, son máis falsificado do mercado, vale? Entonces é importante que teña eso. Falsificado no sentido de que botanlle moitos edulcorantes e cousas para ter mellor sabor, entonces baixa un poquinho a concentración e ao final acabas tomando a mitad de lo que pensas que toma, ¿no? Hai que observar as interaccións con outros suplementos ou medicamentos e saber que a creatina está completamente contraindicada para persoas con dano renal, por iso convén o asesoramento médico ou farmacéutico. Hai moitos estudos con alta calidad metodolóxica, é dicir, están ben estructurados e podemos decir que sí que é neste caso unha boa suplementación, pero é verdade que hai que ver as necesidades de cada un e ter claro que o primeiro é unha boa alimentación, unha rutina de exercicio, dormir ben. Coñecer ben o noso estado de saúde previo é imprescindible antes de inxerir ningún tipo de produto. Imaxe inédita en Galicia. Nada máis e nada menos que 4 flamengos chegaron esta semana a un tranquilo recuncho da ría de Vigo. Ninguén se explica que fan por estas latitudes. Seguimos a Roberto na busca dos flamengos. Aquí dá con outros afeccionados que chegaron de Nigrán ou de Marín. Algún xa vira flamengos en Galicia, pero nunca en Vilaboa. Primeiro ter bastante ganas, sacrificarse, ver un pouco tamén para o tipo de flamencos, ver as mareas. O ideal é que este a marea baixa porque están aí comendo, están bastante cerquiña, son confiados, e logo armarse paciencia porque a veces madrugas e non están. Tamén hai outra cosa, que hai que tener la caña pescando, porque si no
no pican. Non se sabe aínda onde chegaron os 4 flamengos. As poboacións máis próximas están en Lisboa e en Doñana. Si se sabe pola plumaxe que estes son xuvenís. Que no es una especie que se vea mucho habitualmente por aquí, aunque hace unos años, pues sobre la década de los 70, había aquí una bandada muy grande. Lo que pasa es que, bueno, de aquella se permitía cazar y, bueno... Os flamengos non son a única xoia do Ulló. Aquí tamén hai parrulos, agullas ou garzas. E silencio. Moito silencio. O Concello de Ordes rendeu homenaxe esta tarde ás súas veciñas máis lonxevas. 6 mulleres centenarias que compartiron algúns dos seus segredos para chegar á súa idade. Tomen nota. O Salón de Plenos do Concello de Ordes foi o escenario da homenaxe a estas veciñas da localidade. Elas mesmas se amosaban sorprendidas pola atención recibida. Pareceme unha cousa extraordinaria, claro, que eu non contaba con isto. Unhas mulleres que teñen no seu haber ter superado os 100 anos de vida, algunha mesmo compartiu cos asistentes algún dos segredos para chegar a eles. Ter un pouco de alegría, non se poñer tristes, porque a vida sigue. Entonces, pues, a mí costame moito a música, costame as reunións da xente. Agasallos e flores para elas que recibiron das autoridades e antes de despedirse Ramona dá un consello a quen queira chegar aos 100 anos. Hai que se preparar como eu. Seguro que nunca pensaron que a faba de Lourenzá podía usarse tamén para empanadas ou incluso para facer tortas doces. Dende hai 30 anos, nunha panadería dali fan estas receitas que non deixan indiferente a ninguén. A faba de Lourenzá é o original ingrediente co que tamén se elaboran as empanadas ou as tortas nunha panadería deste concello mariñao. Dende a primeira edición da Festa deste legume, e xa van 33, foron mellorando as receitas para adaptalas ao gusto da clientela. A tarta de favas, pois, empezamos tamén máis ou menos tamén para saltada. Esa sí que tuvemos máis variedade, máis variacións, porque da primeira que empezamos a facer, como non conocíamos moito o tema da fava, pois puñésenos un pouco dura, cando iba ao forno, entón houve que estar facendo maniobras para que eso non che dera esa sensación ao comela. As empanadas tanto poden estar feitas con masa de pan como de follado e as máis demandadas son as de favas con chourizo ou con bacallao. Tocante ás tortas, resulta aínda máis sorprendente pro Padal a presenza deste legume nun doce. Son 3 ingredientes que son a almendra, para cubrila un pouco, para que non se poña dura a fava, bizcoito, un pouco de cabello de ángel e a fava confitada. Preparámola con almíbar e deixámola macerar para que colla o sabor do eso e despois mezclámoslo á torta. Aínda que as tortas e as empanadas con leguminosas se elaboran durante todo o ano, estes días teñen o seu pico de encargas coincidindo coa celebración a vindeira fin de semana da Festa da Faba de Lourenzá. Adoitamos ver parques infantís no noso día a día, pero poucas veces se pode ver como se deseñan e fabrican. É curioso. Unha empresa de Cerceda ábrenos as súas portas para nos amosar como traballan. É raro ver traballar creando, deseñando, construindo parques infantís. Estamos en Cerceda. Isto que estamos vendo aquí é a copa dunha árbore que vai ser un carballo e que vai ir para a vila de Carballo. E sorprende ver para onde van outros elementos. Por exemplo, Oriente Medio ou India demandan madeira polo clima, porque un acero inoxidable é demasiado quente para estes países, sobre todo cando falamos de toboganes. Calcular a velocidade dun tobogán é un dos factores. Preguntamos en Galopín que máis. Se utilizan colores vivos para nenas máis pequenas, colores un pouco máis neutros cando vamos hacia a adolescencia. Condicionantes incluso do tipo de suelo para cimentación, si é zona sísmica ou non, si hai posibilidade de temporales ou non, o sea, prácticamente tens que facer un estudio como dunha edificación. Formas figurativas para os nenos pequenos, formas máis abstractas a medida que o neno vai crecendo. Cando vas ao parque atópaste sempre con alguén. Repiten entre o son das máquinas. Cando pensas como un neno, pensas no xogo, e o que fai ao final que todo funcione, que esa estructura de xogo ao final teña un sentido e os nenos o usen e o disfruten, non? Bautizaron este parque como Ondas do Mar de Vigo, unha homenaxe a Martín Kodax.
O arquitecto galego Sergio Pardo López recibiu a Cruz Oficial da Orde de Isabel a Católica, unha distinción que outorga o Rei de España por fomentar a cooperación con outros países. Con apenas 41 anos, Sergio Pardo desempeña un dos traballos máis destacados da Gran Mazá. Como director do programa de arte da Consellería de Cultura de Nova York, o galego xestiona a colección artística da cidade e supervisa máis de 150 exposicións temporais e permanentes. E máis, de arquitectura. A arquitectura indiana, que constitúe un dos principais signos de identidade da comarca da Mariña, pero non se limita só ás casas dos vivos, senón que se estende tamén ás dos finados, é dicir, os camposantos, como ocorre co cemiterio de Xerdiz, en Ourol. O cemiterio indiano de Xerdiz, en Ourol, constitúe toda unha xoia do patrimonio mariñao. Construído en 1908, fora sufragado coas dozóns duns 175 veciños da parroquia, 64 deles emigrados a Cuba. Todos figuran nunha placa colocada á entrada do Camposanto. O meu abuelo tamén, que foi a Cuba, e tamén puxo aí unha pequena cantidad. E como a meu, moitos máis veciños de por aquí, que xa morreron todos. Eu cheguei a conocer a meu abuelo, pero os outros, por exemplo, non cheguei a conocer os que eran veciños de aquí, que puñeron cartos tamén que estaban en Cuba. Entre outros canteiros, no cemiterio traballou Francisco Veiga, coñecido como Pena de Miñotos. Co seu labor crearon esculturas, columnas e cruces de distintos tipos que chaman a atención dos visitantes que xa chegan ao teu lugar para contemplar estas obras. Chamanlles a atención porque os nichos son moi antigos, foron feitos hai xa moitos anos, hai moitos que teñen máis de 100 anos. Eu cheguei a conocer un canteiro moi famoso que fixo a maior parte deles, pero segundo parece tamén houve outro que era da parte de Villalba, que este era de aquí do Ayuntamiento de Orol, a parroquia de Miñotos, moi bon albañil e canteiro. Os veciños de Xerdiz, todos descendentes dos que custearan a obra, son hoxe en día os encargados de custodiar este ben cultural. En Marín atopamos unha xoia en pequeno formato, o cine máis antigo de Galicia, que comezou a ofrecer filmes en 1943 e que tamén é o máis pequeno do país. Varias xeracións da familia Carballo proxectaron as ilusións dos seus paisanos durante 80 anos. Xa non está activo, pero perfecto acéndeo para que siga funcionando. Compartiu con el toda unha vida, comprou no seu pai, ten máis de 80 anos, e achegou centos de historias en imaxes. É o primeiro proxector que tivo o Cine Seixo. As películas viñan, había que coller empalmadas, porque eran por partes. Entón había que empalmadas na bobinadora. Entón preparaban un día antes ou 2 días antes para ter a película lista para proyectar. No ano 1964 cambiouse a Cinemascope, que se estrenou coa película Las Nieves de Kilimanjaro. Con eso botouse El Cis, El Rei de Reyes, e despois películas de Sara Montiel, de Joselito, de Rocío Dúrcal. Esas películas marchaban moi ben. Pois as películas de oeste, de vaqueros, aventuras. Resistiu a crise dos 80 que pechou case a totalidade das salas coma esta e foi o primeiro cine en reabrir na pandemia. Segue vivo, a pesar das dificultades, e os amantes do cine agradéceno. O único cine de toda Galicia, o máis bello, que leva así un montón de anos. Eu, cando era pequeno, iba con meus pais ao cine, e para levar os pequenos ao cine, pois quero manter esa tradición para eles. Este cine xa pasou por 3 xeracións da mesma familia, empresa e espazo familiar. Aquí os espectadores ata poden usar mantiñas para non pasar frío mentres gozan de cine independente e actual. Así é o Seixo, o particular Cinema Paradiso de Marín. Hoxe é o Día Mundial do Sorriso e nós celebrámolo buscando sorrisos na rúa, porque a risa é boa para moitas cousas, para a saúde mental, para as relacións sociais e mesmo para o benestar físico. As redes sociais son unha fonte inesgotable de propostas para a risa. Hai poucos sorrisos que se resistan ás monadas dos gatiños. Tamén hai quen recorre ao cine, mesmo os clásicos inmortais. Me poño a Charlot, por exemplo, un vídeo de Charlot, esa me río, pero da bondo. Pero no día a día da vida real, o sorriso adoita vir da man da amizade e do amor. Con mi amiga mismo que vengo con ella siempre estamos riendo, las dos. Siempre tengo la sonrisa en la cara. Faime rir estar cas persoas que quero, que me fan sentir ben. Con los amigos que cuentan cualquier anécdota, que no sé qué,
Este tamén como río de cámara, mira. Ata nos traballos máis esforzados atopamos xente que sorrí. Levantándome ás 5 da mañá, si ainda encima teño que andar triste, imagínate, no, hai que rir. Y abre puertas, abre el entablar conversaciones con la gente, amistades y de todo. A risa facilita a socialización, pero tamén produce benestar físico e mental porque libera endorfinas. Falando de sorrir, especialistas en endorfinas aquí na Televisión de Galicia, a alegría incomparable do luar. Hola Aitana, hola Galloso. Que mira con que forza e alegría, home, está traspasando as tellas do plato. Cae con forza, Oxe, que temos aquí a roda, que van cantar pai e fillo, Fito e Alfredo, bueno, moi bonito, moi tierno. Temos a Twin Melody, temos a orquestra Suavecito, é dicir, que temos... mago. Que mago? O mago. Hai un mago. Que mago? Que dicheste do mago? Temos un mago. Sí, por favor, que esta noite está Anthony Blake, un mentalista moderno. No me perdas. Oye, espectacular, Hola, Anthony Blake. Buenas noches. Nos vemos enseguida. Buenas noches a todos. Todo listo, preparados aquí no lugar. Todo listo. Volve a galega Xinchán, o neno máis falangueiro descarado El Arpeiro, un cativo insolente de 5 anos que comezaba as súas aventuras na tele xaponesa alá polo 1992, convertido na actualidade nun fenómeno mundial que non deixou de crecer. Tanto que na China un fan gastou $400.000 en recrear a casa da familia de Shinosuke Nohara, que como todo neno ten o seu ídolo, que é ultraheroe. É un universo propio cheo de personaxes entrañables que aturan as súas ocorrencias como o pobre canciño nevado. A serie ten, por ter, ata un live action, é dicir, gravada con persoas. Xulguen vostedes o parecido de Shinosuke co outro Shinosuke. Os novos capítulos están xa dispoñibles en sabarín.gal e agalega.gal e haberá máis novidades. Estean atentos ás nosas plataformas. Feliz fin de semana.